Imaginemos que a materia orgánica entra no mar. As bacterias serán as encargadas de remineralizar, é dicir, converter a materia orgánica en inorgánica para que poida ser utilizada polas microalgas. Estas microalgas servirán de comida para outros niveis tróficos, como o zooplancto, pequenos animais ou organismos filtradores, como os mexillóns. Ao mesmo tempo, o zooplancto é comido por pequenos peixes e estes por golfiños. Toda esta cadea non sería posible sen o bacterioplancto. E non hai bacterias malas? Pois claro, hai unha minoría de bacterias potencialmente patóxenas que poden aproveitarse de aumentos nas entradas de materia orgánica no mar e aumentar as súas poboacións. En ambientes de auga doce tamén pode haber cianobacterias produtoras de toxinas. O tema é complexísimo e as dinámicas de comunidades de bacterioplancto son moi rápidas e impredicibles, pero gustaríame que perdesen o estigma esa maioría de bacterias beneficiosas. Tamén sería preciso controlar as entradas de materia orgánica e inorgánica para evitar que proliferen bacterias nocivas.